O Club Xuventude de Cambados destaca nos últimos anos pola súa aposta polo fútbol feminino. Ademais das categorías promesa e sénior, este ano o club competirá por primeira vez na categoría infantil. Para promocionar o deporte feminino e dar visibilidade ao seu equipo, o club celebrará o primeiro torneo infantil feminino Vila de Cambados. Que para acadar un equipo de 18, 19, 20 rapazas de fútbol 11 non é doado. E por eso tamén que queremos, pois, un pouco, isto vai servir para fomentar, sobre todo, para invitar a aquelas nenas, tanto de Cambados como da ZOA, que sepan que hai un clube como o Xuventud Cambados, pois moi involucrado co fútbol femenino, e que as portas están abertas para calquer nena da comarca que queira participar. No torneo que se celebrará 1 de outubro participarán equipos da comarca do Salnés e arredores como Umia, o Atlético Arousana, o Caldas e o Noia, pero tamén de outras partes de Galicia como Arcadia, o Rosalía de Ourense e o Vitoria de Santiago. Con este torneo buscamos que aínda esta competición, a infantil ainda non comezou a nivel galego, e o que buscamos é unhas convivencias das nenas, non? Que sexa, xa introducilas aí nesta liga, que veñan, que pasen un bo día e que disfruten do fútbol e das instalacións dun campo de herba que poucos equipos teñen como Burgáns. O torneo conta co apoio do Concello de Cambados. Dende o goberno local destacan que este evento fomenta a igualdade no deporte. Entendemos que o fomento do deporte é importante e neste caso se fomenta ademais a igualdade e a participación tamén das mulleres, pois moito máis importante. A entrada á competición será gratuita. O torneo servirá como preparación para o equipo infantil feminino do Club Xuventude de Cambados que este ano debutará na Liga Galega.